Medre a nación galega. Hai un retrouso, unha frase prepotente que se escoita moito, iso de que o nacionalismo que se cura viaxando. É verdade. No que se refire ao nacionalismo dos grandes estados, Francia, que ten o centro do mundo en París, o nacionalismo español, esa parte excesiva que só ve, que só lle interesa Madrid e a súa contorna. Pero non é o caso das galegas e dos galegos. A nación galega resorde precisamente porque viaxamos. As nosas avoas viaxaron a América e descubriron que non hai culturas mellores nin peores. Galiza somos nós, dixo o poeta. Esa idea. A nación galega existe porque existen moitas persoas que nos realizamos plenamente nesa fraternidade. Queremos facer feliz o mundo coa riqueza da nosa diversidade, dixo Luis Seoane. E niso andamos, viaxando polo mundo, compartindo o talento e a emoción deste país, desta nación que lle chaman Galiza. Ala nome dio do mare, ala nome dio do mare, hai unha cousiña branca, que será que non será, é un país que se alivanta. Medre, a nación galega!